Biches o tipo ese que berra a cabalo, vivamos como galegos. Pois eu son o precursor, é o meu discípulo. Son o primeiro en darse conta dun montón de cousas moi importantes. Por exemplo, os goles decisivos, sempre galegos. O gol da primeira Eurocopa que gañamos foi o da última Eurocopa, descendente de... É o único balón de ouro español, Luisito Suárez. É o municipio con máis medallas por habitante das últimas Olimpiadas. Cambiando de tercio, que non todo é fútbol. Cal é a novela máis importante do mundo? Don Quixote. E quen escribiu? Miguel de Cervantes Saavedra. Ti de onde crees que é? Se chamase o Rútico Echeda, onde sería? É Puyol. Pois é de Cervantes e Saavedra. E de onde é o xefe dos íbaros? É que todo isto é por alimentación. Así que alegrarse cara, deámonos conta do ben que vivimos. ¡Vivamos como galegos!